flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A pitonisa. Maia, Maia! Pasadema dunha vez que me tedes aquí a pasmar. Aí che vai! Sí, oi, tú, a Willy. Viva! Punto para nós! Ben, moi ben! Xa, pois mira ti que mérito xogando 3 contra 2. Non hai dereito. Disculpade, rapaces. Chego algo tarde, Non me digas. pero é por unha causa xustificada. Falei antes con Lara e deixoume pámpano. E por qué? Porque ten un talento prodigioso. O qué? O qué? Sí, aparte de poder predicir o tempo, sabe presaxiar o futuro tamén, falo en serio. Iso son andrómenas, non hai quen adiviño o futuro. Ai, Lara, adiviño! A ver que vos lo explico. Hoxe a mañá, a troco dun grande pole, díxome que un acontecemento maravilloso había a alegrarme a xornada. E cal foi o acontecemento? Pois non ben mo dixo, atopei unha folla de leituga enorme no medio do camiño. Non quedastes parvos? Sí, que maravilla. Imos falar con Lara para que nos adiviñe o futuro a nós tamén. De acordo, xa seguiremos co partido máis tarde. Shelby, queda moi lonxe ou que? Non podo coa alma. Un esforzo que xa case estamos. E logo ti non lle levas un grande pole? Non, o da adiviñación parececheme un conto. Entón, para que ves? Para confirmar que estou no certo. Xa chegamos. Aí está. Que hai, Lara? Agardade! Non me digades nada. Viñestes onda min para que vos adiviño o futuro, non é? Coiro, pois adiviñou uno. Xa vos lo dixera eu antes. Non tal, o que pasou foi que reparou en que traíades os grans de pole, máis nada. Estades preparados ou non? Lara, díxenlles eu que viñeran canda min, pareceche mal. Claro que non, Shelby. Porque desde logo que sería unha mágoa non compartir este meu talento co mundo. Poñédevos aquí nunha ringleira e esperade con paciencia que vos chega a vez. A ver logo, facemos unha ringleira. Vexo, vexo. Vexo un futuro brillante, Barry. Non teñas medo e bótate a calquera desafío. Vale. Vexo, vexo, vexo que hoxe é o día tal para furar na terra e facer un par de túneles. Que sorte! Vexo, vexo, vexo que estás a piques de vivir un romance que vai ser inesquecible. Viva! Vexo, vexo, vexo que vas quedar moi contento por algo. Carai! Tócache a ti, Maia. Non, agradezo, Cholara, pero non quero que ninguén me diga o futuro. Moi ben, pois ti saberás. Oh, Maia! Espera por min! Non sabes ben a gana que teño de que chegue ese algo que me vai poñer tan contento. Por que facedes caso de parvadas? Non te decataches? Sei que non oíche o que dixo. A que te refires? É algo moi simple. Calquera percibe que Lara vos dixo punto por punto o que queríades oír. Non o pensaches? Non, iso é mentira. E dilo porque lle tes celos. Mira que és ben ruín, Maia. Oi, non marches. Quedamos para vernos á tarde. Non, estou ocupado. Vou botar unha soneca. Pero quedamos en que íamos terminar o partido. Xa falaremos. Non vos lo dixera eu. Ten un don. Ola, rapaces, non queredes seguir co partido de antes? Maia, vas quedar pampa. Cumpriuse todo o que predixo Lara.
Cumpriuse. Si, eu non tive medo e boteime a un desafío novo. Roín nunha pera podre enteiriña ata que a terminei. E eu, tal como me predixo Lara, furei un túnel na terra. Eu fixen esta boliña bonitísima e agora estamos chochiños un polo outro. Quérote tanto. Eu estou contentísimo. Botei unha soneca moi longa. Recoñecerás que te enganaches, Maia. Lara atinou en todo o que nos dixo. Dicir o que vos dixo ela é moi fácil. Adiviñou calquera que vos coñeza. A Barry gustan os desafíos. Max fura na terra. Ben tolea polas bolas. E ti bótalo o día inteiro a dormir, Willy. Es unha mentireira. Lara adiviña o futuro. Dixo vos o que queríades oír. Atendédeme, rapaces. Maia ten celos e máis nada. Xa estou farta disto. Non volo penso repetir máis. Vamos falar todos con Lara de contado. Lara! Oh, Maia! Entón recoñeciches por fin o meu don prodixioso. Era boa. Que? Vim para che dicir á cara o que penso do que fase das túas predicións maravillosas. Iso, o único que te interesa a ti, os grans de pole. Non é certo, si que vexo o futuro. E de feito, vouche predicilo teu agora, Maia. Vexo. Vexo que como non teñas algo de coidado, vas a acabar perdendo os amigos todos. En serio? Pois sí, e vexo tamén que lles vas a amargar aos teus amigos o seguinte partido de semente. Estás influindo sobre eles, queres que as predicións se cumpran. Ale, rapaces, ide xogar as sementes sin min. Oh, Maia, Dime, Lara. o grande pole non mo entregas. Querías? Eu non che pedín que me fixeras predición ningunha. Veña, Apura, deixa de pasmar. Óyame para un pase de cabeza. Bule, pásame, Bule. Pásame para aquí. Moi ben, agora. Estou aquí. A semente, pásame, ven. Non me oías ou que? Viva, viva! Que foi? Por que non me pasaches a semente? Porque como Lara dixo que nos ías amargar o partido, pensei que me era mellor non xa pasar. Home, claro, fixo ben. Lara non ten por que se entremeter no noso partido. Por que lle facedes caso? Non é por nada, pero a culpa é túa, porque non habería problema se ti non estiveras celosa dos seus poderes sobrenaturais. Que non che esqueza, Maia. Como? Eu non estou celosa. Lara enganouvos a todos. Por que vos custa tanto velo? Que? A ver se poñedes a funcionar xa a cabeciña. A ti ben que che atinou co futuro. Será posible? Non entendo por que lle facedes caso. Desde cando vos parece que ten a ela eses dotes? Díxoche que ías acabar sen amigos, ou xa non che acorda? O que? É iso mesmiño que che vai pasar. Non ves que tiña toda a razón no que dixo? Pero se iso non vai pasar. Veña, rapaces, nós imos seguir co partido. E se non che é moita molestia, Maia, marcha que queremos xogar tranquilos. Veña, un pase de cabeza. A quen se lle conte? Por que se ten que meter esa lambida de Lara nos nosos xogos? Era o que faltaba. Xa sei! Acabo de ter unha idea. Hola, Lara. Ai, sei que a volviches. Queríache pedir desculpas. Moi ben. Cumpriuse todo o que predixeches. Tenme pampa ese don maravilloso que tes. En serio. Así que por fin te deches conta de que eu son a número 1 en todo. Trouxenche un grande pole para pagarche e que me adiviñe o futuro. Gustaríame saber que cousas me van pasar mañá. Toma. Grazas. E agora, vexo que vas vivir un día moi importante na túa vida. Un día moi importante. Mira ti que curioso. Pois nada, xa se verá. Grazas, Lara. De nada. Faille caso á intuición. Eu quedei rendidiño. O partido foi moi intenso. Hola, rapaces. Lara adiviñoumo por vir. Ai, sí. Pois sí, é unha pitonisa moi boa. Non me digas. Acabo de falar con ela. Sei que se vai producir un cambio grandísimo na miña vida. E xa sei cal é. Xa o sabes. Dixo que hoxe ia ser un día importante, así que decidín que marcho da pradería para sempre. Ese será o cambio que vou vivir. O que? Estarás de broma. Como vas marchar? Estou seguro de que se enganou. Non. Xa sabedes que as súas predicións sempre se cumpren. Pero... Vou preparar a equipaxe. Quedamos despois canda Lara e despedímonos. Ata logo.
Adeus, meus amigos. Marcho. Pero, Maia, non marches, non nos deixes. Non nos deixes, non marches, por favor. As predicións de Lara sempre se cumpren. Voulle facer caso á intuición. Adeus, compañeiros, non vos sei esquecer. Maia, espera, volve. Pasou algo? Aquí. Non terás outra predición que facerme. Ah, pois mira, Maia, a verdade é que non é iso. Tes toda a razón. Non sei predicir o futuro. O único que sei predicir é o tempo, máis nada. É porque nos enganaches. Porque quería que me fixese descaso todos e que me trouxese de los grans de pole, pero non quero que Maia marche. Tiña la razón en todo o que dicías. Claro. Entón, non vas marchar da pradería? Non. Utilicei a predición de Lara no meu favor para que pensásedes todos que sí. Pídovos perdón de corazón. Non sei que foi o que me deu. Colled os grans de pole. Eu non os merezo. Espera, Lara. E logo non queres xogar un partido a semente connosco? Se están os demais de acordo tamén. Sí, eu quero. Pediu desculpas. As desculpas están aceptadas. Agora somos 7 para xogar, pero Max non conta. O que? Como que non conto? Moitísimas grazas. Acabo de ter unha visión repentina do futuro. De veras? Ímolo pasar todos de maravilla no partido.